Eu acompañei sempre o meu marido, os adestramentos e os combates de boxeo, nos que el participaba. We're far along, just like you said. You've got a way. Fui a primeira muller xuíz de boxeo en obter a licencia en España. Os exámenes aprobeinos en Madrid no ano 2008. Comecei como xuíza crono nacional porque daquela en Galicia unha muller non podía sacar o título. A situación cambiou radicalmente e na actualidade a directiva da Federación Galega de Boxeo está formada na súa totalidade por mulleres, excepto o presidente, Manuel Planas, o cual traballou moi duro pola nosa integración. Pasei das gradas como aficionado ao deporte de contacto a subir ao cuadrilátero. E a saga continúa. Aínda que temos un fillo e unha filla, o fillo é no que o seu pai delega cada vez máis as súas funcións. Ademais de xuíza crono, son xuíza árbitro, delegada e vicepresidenta da Federación Galega de Boxeo na modalidade de muller e formas. No ring xamás me sentín discriminada, nin por parte dos demais xueces, nin por boxeadores, nin por boxeadoras. De feito, no ano 2015, os meus compañeiros otorgaron o premio Rubén Martínez á miña trayectoria. O boxeo é un deporte sen xénero, que arranca paixóns.